reloxo marcaba as 4:30 da tarde do 31 de decembro, pero en Quiroga xa soaron as badaladas de fin de ano. Ou mellor dito, as prebadaladas, porque as oficiais serían, como en todo o mundo, ás 12 da noite. Os participantes na San Silvestre, colocados xa en meta de saída, non comeron uvas, pero si unhas pequenas lambetadas ao son das 12 badaladas. 10, 11, e despois unha conta atrás, 12, e feliz ano 2025 en Quiroga! E xusto o seu remate dabas a saída desta proba non competitiva, que se podía facer correndo ou andando. Máis de 150 participantes nesta 10ª edición, que recorría o casco urbano cunha lonxitude aproximada de 3,5 km e sen grandes dificultades, polo que foron moitas familias as que se uniron a San Silvestre. A proba non serve só para despedir o ano deportivamente, senón que ten unha parte solidaria. Para inscribirse, entregábanse 2 kilos de produtos non perecedoiros que se recollen dentro do Departamento de Servizos Sociais do Concello, para facelos chegar ás familias máis necesitadas do municipio. Por tratarse dunha proba non competitiva, non houbo trofeos nin medallas, pero si unha cesta de Nadal para o participante que acudía co mellor disfrace. Ademais, sorteáronse outras 4 cestas entre todos os participantes. Estes agasallos foran doados polos supermercados de Quiroga.